España volve a recorrer ao estado de alarma para tratar de frear a segunda ola de coronavirus, unha medida que volve a entrar en vigor en todo o territorio nacional, á excepción das Illas Canarias, pero dun xeito moi diferente ao que aconteceu no mes de marzo. Nesta ocasión, o Goberno pon o foco na mobilidade nocturna. No caso de Galicia, as restricións para saír á rúa estarán vixentes entre as 11 da noite e as 6 da mañá, unha medida que para moitos chega tarde. Habrá que verlo con el tiempo, pero hay que hacer algo. Y ya debía haberlo hecho antes de irnos en verano. Que llega tarde, que tenía que haber llegado antes para evitar esto que ya se veía venir que digo yo que la conclusión la sacan los ciudadanos y cómo no la sacan ellos, que son los profesionales. Es que no entiendo nada. Cuando fue el desconfinamiento, yo creo que se debería haber restringido más el movimiento entre comunidades. El verano ha sido un gran foco de contagio, pero bueno, se supone que ahora se toman estas medidas para que las navidades y el periodo vacacional nos suponga otro gran foco de contagio, creo yo. Yo soy de los que pienso que tal como se abrió en verano todo el tema de entre comunidades que se podía viajar y el turismo, yo pienso que ahí fue un error, porque si el turismo se hubiera cerrado entre comunidades, o sea, que se hubiera hecho el turismo, pues los gallegos en Galicia, los de Madrid en Madrid, y yo pienso que no habría este problema que hubo. De hecho, todos los contagios, la mayoría fueron de gente que vinieron de fuera, ¿no? A mobilidade nocturna está prohibida salvo en algunhas excepcións, como pode ser a adquisición de medicamentos ou bens de primeira necesidade ou a asistencia a centros sanitarios ou de atención veterinaria por motivo de urxencia. Ademais, tamén está permitido desprazarse para atender a persoas que requiran coidados ou para acudir ou regresar do traballo. Sen dúbida, un dos principais obxectivos deste toque de queda é poñer fin aos botellóns e ás festas privadas. Hay mucha gente que está haciendo fiestas, sobre todo universitarios, a las tantas de la mañana. Y luego pringamos todos por esos cuatro. A mí me parece bien porque hay mucha gente irresponsable, la verdad. Entonces prefiero que sea así a que esté todo tan saturado de personas contagiadas. Lo que hay que mirar más todos estos grupos de gente joven, que se juntan todos unos y otros y 20 y 30, eso es lo que hay que mirar más. Si lo que se pretende es que la gente no se reúna con sus amigos o en casas, creo que pueden hacerlo igualmente antes de la hora que se ha decretado. Entonces, no sé si realmente va a ser una medida útil. Con este toque de queda no Estado as reunións quedan limitadas a seis persoas, pero na nosa comunidade esta restrición mantense como ata o de agora, é dicir, reducida a cinco. A pregunta máis repetida nas últimas horas é ata cando van a durar estas novas medidas. Esta é outra das diferenzas con respecto ao pasado estado de alarma, xa que nesta ocasión non se vai a renovar cada 15 días, senón que o Goberno do Estado pretende prolongalo directamente ata o 9 de maio. Lo que haga falta, lo que haga falta, se tendrá que hacer. Está no aire todo, estamos esperanzados de que non sea tanto tempo, pendiente de que a Xunta tamén podería ampliar esa hora no horario da noite. Entón, bueno, esperanzados a ver que pasa. O primeiro é acabar co bicho, o primeiro é acabar co virus e con eso poden contar con todos nós, pero que non as anden a marear. A quien le parezca mal, pues que se aguante. Mejor estar así hasta mayo que estar así hasta 2000, sabe Dios cuándo. Con este estado de alarma restrínxese tamén a mobilidade entre comunidades autónomas. De feito, soamente estarán permitidos estes desprazamentos se están debidamente xustificados.